As familias do Cebre e Segade en Taragoña mobilizanse para reclamar máis recursos educativos. A AMPA convocou hoxe unha concentración diante do centro para exixir á Xunta que non haxa recortes e se melloren os servizos actuais. O AMPA do Cebre e Segade de Taragoña convocou hoxe unha concentración de protesta fronte ao centro educativo. O obxectivo é deixar claro que non aceptarán ningún retroceso nos recursos acadados tras 2 anos de movilizacións. As familias reclaman blindar o profesorado conseguido, incluído o reforzo do persoal especialista en audición e linguaxe para mellorar a atención á diversidade. Pois a verdade é que xa levamos moito tempo reclamando o especialista de AL a tempo completo, porque, bueno, a día de hoxe pois hai nenos que non están tendo ese profesorado que poda darlle esa axuda que necesita. Son nenos que diagnosticados, que teñen un diagnóstico, por lei teñen que ter esas horas de AL e non as están tendo. Eso tamén repercute no seu día a día, nos seus estudos, nos seus resultados académicos. Entón, bueno, pois queremos eso, reclamar o profesor de AL a tempo completo. Entre as principais demandas tamén figura a necesidade de contar cun servizo de orientación en exclusiva, xa que actualmente se comparte con outros centros. O tema de orientadora, que a temos compartida tamén con outro centro que está na mesma situación que nos, que o Ana María Dieguer. Tamén fan reclamacións en torno ao desdobre e un docente máis, e advirten de que o cadro de persoal non é negociable de cara á planificación do próximo curso. O tema do profesorado, o ano pasado conseguimos por fin un profesor para facer posible o desdobre na aula de cuarto, que é este ano, pero claro, non sabemos o que vai pasar para o ano que ven, porque todos os anos encontramos algunha sorpresa e queremos deixarlle claro á Xunta que non pensamos blindar o que é o tema do profesorado, que non pensamos permitir que nos saquen a ninguén, nin a agrupacións de ningún tipo entre cursos. Tamén solicitan unha mellora das instalacións do colexio, con actuacións de mantemento e reformas que garantan a seguridade e a calidade educativa. Sigue habendo problemas estruturais de inglés que fixemos todas as reparacións que nos pediron desde a Consellería por parte do Concello. O Concello fixo todas as modificacións que se podían facer, pero agora xa son problemas estruturais, sigue habendo auga. De feito, tivemos a aula pechada durante algún tempo porque non sabíamos incluso se podía haber algún perigo. Os muros están para ver, o cierre... Bueno, a situación non hai máis que rodear o colexio para ver como está ese muro, non? Tuvemos unha caída de un pedazo do muro este inverno co temporal e necesitamos unha reforma. Dende a directiva do colectivo de Nais e Pais aseguran que a mobilización responde a un exercicio de responsabilidade e lembran que os avances logrados ata agora foron froito da presión das familias, que aseguran que seguirán movilizadas para defender unha educación pública de calidade.